Que tal? Benvidas a Recuncho Gamer. Hoxe imos seguir repasando os xogos máis caros para as distintas consolas. Hoxe é o turno para a Sega Saturn. Para que non a teño ubicada, a Sega Saturn foi a consola de 32 bits que competiu, chamalle, estaba no mesmo tempo, ca Sony PlayStation, que a primeira, que logo tamén apareceu o Nintendo 64 neste follón, pero digamos que Sega e Nintendo veñan un pouco desgastadas da competición que tiveran na xeración anterior con Super Nintendo e con Mega Drive, e aí entrou PlayStation e aproveitou moi ben, aparte de ter unha máquina moi sólida e cun catálogo espectacular que xa todos coñecedes. Pero neste caso, imos ca consola de Sega, que tamén nos deixou algunhas xogas ben interesantes e que neste caso, sin que sirva precedente, algún dos mellores xogos da consola van estar neste top 5, que ás veces é moita rareza por rareza, pero neste caso tamén temos algún título interesante entre os máis valorados agora mesmo no mercado de segunda man. Xa sabedes, facemos o control dos prezos ca páxina Price Charting, que aparte de ter un sistema de intercambio entre eles, tamén rexistran os precios que hai por eBay, pero sempre hai outras plataformas igual que podes atopar cousas un pouco máis libres. Non direi ningún exemplo para non dar publicidade a Boal Floor, pois xa sabedes cale. Xa sabedes, imos facer o precio de caixa, instrucción e CD, neste caso da versión PAL, e que non nos meteremos en edicións especiais ou recopilatorios neste caso, porque neste caso aparecerían dous xogos que como son o Street Fighter Collection e o Mortal Kombat Trilogy, dous xogos de recopilatorios de loita dos que saíran na anterior xeración e que tamén os tedes en versión PlayStation, por certo, mellor de prezo ambos, pero que neste caso non va a entrar no ranking para tamén que nos dé para falar de outros xogos que tamén está a un prezo semellante e interesante e los coñecendo. E antes de meternos no top 5, canto preámbulo aí hoxe, explicar tamén a particularidade da Sega Saturn. Aínda que en Europa e en Estados Unidos pinchou bastante a nivel de éxito comercial, en Xapón ainda tivo unha vida que durou moito máis e houbo moita máis tirada dos xogos. Por iso, polo xeral, os xogos europeos e americanos van a estar moito máis caros neste caso que os xaponeses. En algúns casos pode ser de 10 veces máis caros. E que os poden encarecer? Pois que se xen xogos que precise texto, entón a versión xaponesa, desde o punto de vista de Occidente, pois non é tan interesante porque ás veces pode ser inxogable se non entendemos os textos que aparecen en pantalla. Vai ser o caso principalmente dos dous primeiros números. Con isto avisado, imos por ranking. No número 9... No 9, sí. No número... Vou facer 9 agora. No número 5 temos o Maximum Force, que é un arcade de Midway que tuvo a versión para PlayStation e tamén para Saturn. Neste caso é un xogo do ano 97, que tamén estaríamos falando xa do último ano e medio de Saturn, que aí comezaron a baixar tamén o número de tiradas por xogo. É un xogo de disparos verdaís que era compatible ca pistola que tiñamos para Saturn. É un xogo correcto, non chega ao nivel dos Virtua Cop ou está en Crisis daquela época, pero deixabase xogar. En este caso, no caso de Saturn, temos unha versión con pouca tirada e que ascende ata os casi $250. No posto número 4 temos o KO Flying Squadron 2, segunda parte dun xogo tamén que saíra en Mega CD, que tamén era bastante rariño de atopar. Pois o primeiro era un xogo de disparos e este transformase nunha especie de plataforma. Sabes que ten unha estética xaponesa moi marcada e digamos que é un xogo que non estaba moi pensado, era moi coñecida esta franquía no catálogo europeo, co cal tamén tuvo moi pouca tirada e de aí que agora o seu prezo ronde os $265. En terceira posición temos un clásico, estou a falar do Mega Man X3. Xa sabes que o de Super Nintendo está entre os máis valorados, que por iso a xente moitas veces en vez de ao de Super Nintendo intenta buscar as versións que houbo para PlayStation e Sega Saturn. Neste caso a versión de PlayStation poderíamos decir que é superior que a de Sega Saturn, pero no caso de Sega Saturn pois tuvo moita menos tirada e quedanos un xogo ao redor dos $275. Como deste agora son xogos de disparos, plataformas, acción, que incluso cunha versión xaponesa que seguramente baixa moito máis os prezos poda ser disfrutable. Pero non é o caso dos dous que veñan agora. No número 2 temos o Deep Fear, que é unha especie de Resident Evil ambientado nunha plataforma no medio do mar. É un xogo que non chega no nivel do Resident Evil, pero foi moi digno e foi un dos últimos xogos en sair, se non me trabuco, creo que incluso o último xogo da Sega Saturn que sai en Europa, e aparte un xogo que está bastante entretido. Como vos dicía, non chega aos niveis do Resident Evil, pero a falta de Resident Evil 2 que non chegou a aparecer en Saturn, si o primeiro, lembrade, pois é un xogo que neste caso é un xogo que podemos decir que ten calidade, podría estar no top 10 de Saturn tranquilamente, e ten moi pouca tirada por ser da última fornada, según usa en verano do 98, cando a Saturn estaba xa, faltaban uns meses para que chegase Dreamcast. É un xogo, como pode supoñer, hai que seguir diálogos, que neste caso as voces estaban en inglés, os subtítulos en xaponés, o que pasa que había algún puzzle que sí que precisaba entender xaponés para poder superalo. Por eso, a versión xaponesa poderla atopar por €40 e
porén a versión europea ronda os 340 €. Como vedes, casi 10 veces o prezo do xogo xaponés. E no número 1 temos o Panzer Dragoon Saga, que é a terceira parte da saga Panzer Dragoon, da que xa vos falei en algún vídeo ao comezo da canle, tedelo por aquí por se queredes ver, do remake que fixeron para as novas consolas. E neste caso trátase de un xogo de rol xaponés, ao contrario cos dos primeiros, que eran un xogo de disparo sobre raíz, que tamén, como anterior, saiu nos últimos meses de vida da consola, con moi pouca tirada en Europa, creo que son unhas 12.000, un xogo que consta de 4 CDs, que eran dúas caixas como esta, esta vez co CD 1 e 2, e outra que sería co CD 3 e 4, e que ademais viña nunha caixa de cartón. Se o atopades con caixa de cartón, o prezo xa se vai a uns picos bastante importantes. De todas maneiras, agora mismo é difícil atopalo por debaixo dos 500 €. Sí que direi que nos últimos meses houve algún que se vendeu a 460, 414, pero tamén houve algún que pasou dos 600 €, incluso case 800 €. Neste caso, con caixa de cartón. E a verdade é que un xogo, para min, é un JRPG referencia, porque en algúns aspectos superaba o Final Fantasy en canto a que as personaxes tiñan maiormente todas diálogo de voz, non era texto, e por iso, como no caso anterior, é importante ter a versión en inglés, interesante ter a versión con subtítulos en inglés, xa que as voces están en xaponés e en panzarís, que era un idioma tamén que tiñan inventado aí no xogo. Co cal, a versión xaponesa sí que pode rondar os 60 € ou incluso menos, pero esta xa vedes que non estamos indo aos 500 de media o que se pode atopar por aí. E me diredes, paga pena? Eu tive a sorte de comprar no seu momento, diríamos que aparte xusto eu quería ir mercar o Deep Fear, o que os citei anterior, non había, díxome o señor do centro mail, mira este de aquí, eu, a ver que tal. A ver, é un xogo moi recomendado. E espero que en breves tamén no Twitch fagamos un especial Panzer Dragoon Saga, intentaremos pasarnos o xogo enteiro, son unhas 14-15 horas, e que logo xa sabedes quedará aquí colgado na lista de reproducción de retransmisións do Twitch. En fin, como vos dicía, neste caso, tanto o primeiro como o segundo xogo da lista son xogos bastante top dentro do sistema, ao contrario que pasaba con outros tops que temos feito ata agora. Así que espero que descubristedes algún xogo que fose interesante, e espero tamén falarvos en breve un pouco máis do Panzer Dragoon Saga de outros xogos de Sega Saturn. Foi un placer facer outro vídeo aquí repasando os precios máis caros das distintas consolas. Deixade aquí un like se vos gustou e suscribíos para que vos chegue un aviso de cando saquemos novo vídeo. E xa sabedes, estamos en redes sociais e tamén con directos no Twitch, e tamén temos podcast aquí na descripción, todas as ligazón para que sigades aquí co recuncho. Vémonos no próximo vídeo. Saúdos e agordillo, coidadevos.